O saneamento chegará a todas as parroquias do Concello de Barro. O Goberno local e Xunta asinaron hoxe o convenio que fará realidade a nova depuradora central do Carballal, unha instalación considerada como un reto estratégico para o municipio. A infraestructura terá un custo de máis de 3,5 millóns de euros, dos que o Concello achegará o 20%. Que tal, saúdos? A intención é que esas obras da depuradora de Barro comecen este mesmo ano. Vémolo de contado despois dos titulares. A Deputación de Pontevedra investirá 800.000 euros na rehabilitación integral do Pazo Torrado de Cambados. O Goberno provincial achegará 600.000 euros a través do Plan Extra Provincia Extraordinaria. Os outros 200.000 proveñen do Plan Mais Provincia. As obras inclúen a renovación total de carpintería exterior, a mellora da envolvente térmica e a renovación da cuberta, así como distintas melloras no xardín. O Concello de Porto do Son segue a promover actuacións de aforro enerxético nas instalacións municipais. A última consistiu na sustitución do alumeado do campo de fútbol grazas a unha subvención da Consellería de Presidencia. A mellora supón un aforro enerxético do 50%. Primeira xornada cos postos do mercado ambulante de Vilagarcía, de novo na Praza do Castro. Os vendedores volveron a esta antiga localización tras a súa retirada da rúa Arcebispo Lago. Hoxe, moitos ambulantes lamentaban ter que deixar esa rúa peonil, asegurando sentirse illados do resto do mercado. Hoxe nas novas tamén coñeceremos o proxecto artístico de Baldot. Trátase dun exboxeador colombiano que hai tempo decidiu cambiar as súas luvas para pelexar por pinceis. O artista ten exposto xa en medio mundo e por primeira vez visita Galicia cunha mostra que se poderá visitar no espazo cultural do Centro Comercial Arousa. Esa exposición vaise inaugurar este mércores. E o Pazo de Goián sacolle este sábado o 15º Festival de Bandas de Música. Máis dun cento de artistas subirán ao escenario neste evento. A banda de música convidada este ano é a da localidade toledana de Lleles. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. O saneamento chegará a todas as parroquias do Concello de Barro. O Goberno local e Xunta asinaron hoxe o convenio que fará realidade a nova depuradora central do Carballal, unha instalación considerada como un reto estratégico para o municipio. A infraestructura terá un custo de máis de 3,5 millóns de euros, dos que o Concello achegará o 20%. A intención é que as obras comecen este mesmo ano. Acordo entre o Concello de Barro e a Xunta de Galicia para construir unha nova depuradora para o municipio. Hoxe o alcalde e a conselleira de Medio Ambiente asinaron un convenio para levar adiante a infraestrutura orzamentada en 3,7 millóns de euros. Augas de Galicia chegará ao 80% do orzamento necesario. O 20% restante procederá das arcas municipais. No caso de Barro era unha prioridade, por un lado, pois pola situación na cal se estaba, polos vertidos e, polo tanto, que eso supón contaminación nos nosos regatos e nos nosos ríos, pero, por outro lado, tamén porque o proxecto estaba perfectamente maduro, había todos os informes sectoriais necesarios. Hai xa 10 anos que o Goberno local impulsa a construción da novedad. A instalación situarase no Carballal e absorberá as dúas depuradoras existentes de Santo Antoniño e da Portela. Permitirá ampliar o saneamento a todas as parroquias do Concello. E logo, outra das cousas que tamén nos parece que é moi importante é a calidade das augas que se van a verter, cumplindo os parámetros dos máximos estándares que son exigidos ahora, porque eu creo que isto tamén vai contribuir moito a cuidar mellor o medio ambiente, non? A intención é que a infraestructura estea rematada no segundo semestre do vindeiro ano. Dará servizo a unha poboación equivalente de máis de 2.600 habitantes, con horizonte no ano 2044. Un proxecto considerado estratégico polo Goberno municipal. Toca xa comezar a licitación, que agardemos pois, sexa
a parte do antes posible, que se presenten pois as empresas necesarias, que sempre son boas empresas, que son moi especializadas en este eido e, polo tanto, que no segundo semestre do ano 2026 xa estean todas as conexións realizadas. O próximo paso será sacar a licitación ás obras de construción. A intención é pechala nos vindeiros meses para que os traballos poidan comezar este mesmo ano. Imos agora ata Noia, ali a Marea Cidadá reclama a dragaxe urxente do porto de Testal. Dende a formación aluden a que a colmatación do peirao impide actualmente que as embarcacións poidan atracar con normalidade, incluídas as da propia confraría de pescadores. Unha situación que, segundo eles, afecta gravemente o sector marisqueiro, que depende do bo estado destas infraestructuras portuarias. Lembran ademais que o dragado do porto foi un compromiso do actual goberno da Xunta, pero cuxa execución a día doxe aínda nada se sabe. Por esta razón, dende a Marea exixenlle a Portos de Galicia que leve a cabo de inmediato esta actuación, para eles imprescindible para garantir así o traballo do sector pesqueiro local. Viámoslo en titulares. A Deputación de Pontevedra investirá 800.000 euros na rehabilitación integral do Pazo Torrado de Cambados. O Goberno provincial achegará 600.000 euros a través do Plan Extra. Os outros 200.000 proveñen do Plan Mais Provincia. As obras inclúen a renovación total de carpintería exterior e das tarimas, a mellora da envolvente térmica e a renovación e illamento da cuberta. Tamén haberá unha posta a punto do espazo museístico. En canto ás actuacións nos xardíns, mellorarase o sistema de iluminación e executaránse tarefas de conservación dos elementos singulares como o hórreo, o pombal ou os alpendres. Ademais, renovaránse os aseos e sustituirase parcialmente o muro de perímetro de peche nos lugares onde se atope máis deteriorado. Esta mañá visitaron Pazo Torrado os deputados provinciais Marcos Guisasola e Javier Tourís xunto co alcalde e o concelleiro de Cultura de Cambados. Destacaron que con esta reforma ponse en valor o patrimonio histórico deste pazo ao tempo que se adapta a novos usos socioculturais. O resultado creemos que vai ser moi positivo. Vaise mellorar tanto a eficiencia enerxética do edificio, vaise mellorar a cuberta, vaise mellorar as carpinterías que están, como dicía, moi deterioradas por esa plaga de termitas que xa logramos erradicar, vaise sustituir suelos, vaise mellorar a iluminación, vaise mellorar o exterior do pazo tamén, e, polo tanto, o resultado vai ser seguramente espectacular. Imos ter un pazo ao nivel do que Cambados se merece e un lugar para exposicións que xa viña funcionando dunha maneira fantástica, con moitísimo contido e moitísima programación. Hoxe estamos aquí en Cambados pois unha inversión financiada ao 100% pola Diputación de Pontevedra de preto de 800.000 euros, non? Unha inversión que este venres vai a Xunta de Goberno, pois non, é así pois unha obra demandada, sobre todo, como ben dicía aquí tanto o alcalde como o concellal, que vanse sustituir por eficiencia energética o tellado, as ventanas, vaise acondicionar o xardín, sustituir tamén as luminarias, a todo o que é o piso interior, o sea, unha reforma prácticamente integral do que é o Pazo de Torrado. E Pontevedra xa ten listo o proxecto pro futuro pabillón de tenis de mesa que se localizará no barrio de Monteporreiro. A nova infraestructura terá unha superficie de 3.600 metros cadrados e estará soterrada para conseguir as condicións óptimas para a práctica desta disciplina. Na superficie crearase unha gran praza pública de 5.000 metros cadrados. O obxectivo é axudicar o proxecto despois deste verán. Pontevedra xa ten listo o proxecto pro futuro pabillón de tenis de mesa do barrio de Monteporreiro, unha infraestructura que terá unha superficie de máis de 3.600 metros cadrados e 2 alturas. A pista vai a ter 1.250 metros cuadrados. Aquí, realmente, este é o terreno de xogo. O que pasa é que aquí hai instalacións, aquí hai almacéns, aquí hai vestuarios, aquí hai tamén unhas zonas, estes son salidas de emerxencia. Estas serían as gradas en superficie. Aquí habría para 320 espectadores sentados. O edificio estará soterrado e accederase a él a través dun ascensor. Apostará pola enerxía renovable cun sistema de aerotermia e paneis fotovoltaicos. Bueno, sería unha instalación pioneira. O tema de que vaya enterrado é porque iso garantiza tamén unha temperatura determinada, sin ningún tipo de con ventilación, obviamente, con aerotermia, non? Levamos.
e mantén máis fácil de manter unha temperatura para a actividade deportiva, sin ningún tipo de ventilación forzada, porque eso non vale tampouco para a especialidade de tenis de mesa. No exterior, en superficie, crearase unha gran praza pública de máis de 5.000 metros cadrados. Contará con zonas de estar axardinadas, unha pista multideporte e unha pérgola de 600 metros cadrados. Poderase chegar a ela dende as rúas Bélxica e Reino Unido. Probablemente sería a maior praza pública ou espacio público de Lecer no barrio de Monteporreiro, e que equivalería, para facer unha comparación, equivalería pois a Ferrería, Xardines de Castro San Pedro e Praza da Estrela, máis ou menos 5.000 metros cuadrados. En canto ao orzamento, o proxecto terá un custo de 6,4 millóns de euros. Deles, 4 millóns destinaránse á construción do pabillón, os restantes á actuación na praza da superficie. Inicialmente financiarase un 60% con fondos europeos e DIL. Así as cousas, o goberno local agarda contar co apoio da Xunta de Galicia. Temos un acordo con o presidente de que poida financiar parte deste proxecto, porque se destinaría, durante a mañán ou a primeira hora da tarde, se destinaría para o Centro de Tecnificación Deportiva de Tenis de Mesa, para todo Galicia, e sería unha das mellores instalacións deportivas de tenis de mesa do Estado. E logo, pola tarde, utilizarían os clubs da cidade. A previsión do goberno local é licitar os traballos en abril para poder pechar a execución no mes de outubro. E o Concello de Portodosón segue a promover actuacións de aforo enerxético nas instalacións municipais. A última consistiu na sustitución do alumeado do campo de fútbol grazas a unha subvención da Consellería de Presidencia. A delegada territorial da Xunta na Coruña, Belén do Campo, desprazouse esta mañá ata Portodosón para coñecer a mellora do alumeado acometida no campo de fútbol da localidade. Substituíronse as antigas luminarias por 4 torres con 20 focos en total. Están dotados da última tecnoloxía en eficiencia enerxética, o que supón un aforro de máis do 50%. Vamos a falar de unhas reduccións na enerxía dun 54%, que ao final nas arcas municipais o ano van a supoñer 4.000 euros. Por tanto, non somente están vendo ese bienestar e sobre todo a mellora do que va a ser a luz, sino tamén as arcas municipais tan fundamentais para despois con esos fondos, como ben decía, poder tamén atender outras prioridades como teñe este Concello, sobre todo aquellas persoas que hai que axudarles nas súas casas, a través persoas que poden ter dependencia ou que poden ter unha axuda ao seu domicilio. Non é esta a única actuación en materia de eficiencia enerxética que está a cometer o Concello. Nos últimos meses procedeu á dotación de caldeiras de biomasa e instalacións fotovoltaicas en diversas infraestructuras, así como a sustitución de luminarias en case toda a rede municipal. En caldeiras de biomasa, pois xa levamos invertido 215.000 euros, que fixamos na Casa de Cultura de San Pedro, tamén a puxamos na Casa do Concello, fixámonos tamén no Colexio de Xuño, no Centro de Saúde de Portodosón, no Colexio Santa Irene, e por valor de 215.000 euros, vale? Despois en fotovoltaicas, esta que co fondo adicional, pero co INEGA, a través do INEGA, tamén fixemos na Casa do Concello, na piscina municipal, no Colexio de Santa Irene, e por valor de 62.374 máis esta inversión. E agora tamén acabamos de adxudicar, ou estamos a punto de adxudicalo tamén co IDAE, vale, que tamén estamos cambiando a luminaria toda de sodio a LED en todo o Concello de Portodosón. Agora vamos tamén a facer unha inversión de casi 400.000 euros e faltanos unha última fase para ter todo o territorio do Concello de Portodosón xa en luminarias LED. O cambio do alumeado no campo de fútbol cun orzamento de 60.000 euros foi financiado na súa totalidade por unha subvención de concorrencia competitiva con cargo ao Fondo de Cooperación Local. O Concello volverá a concorrer este ano a esta liña de subvencións cun proxecto para instalar unha caldeira de biomasa no Polideportivo Municipal. Primeira xornada cos postos do mercado ambulante de Vilagarcía, de novo na Praza do Castro. Escoitamos a vendedores e clientes despois da publicidade.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Hoxe martes 1 de abril é a primeira xornada cos postos do mercado ambulante de Vilagarcía de novo na Praza do Castro. Os vendedores volveron a esta antiga localización tras a súa retirada da rúa Arcebispo Lago. Hoxe moitos ambulantes lamentaban ter que deixar esa rúa peonil e volver ao Castro. Aseguran sentirse illados do resto do mercado. Queixanse tamén de que este cambio de zona pillou a moitos clientes por sorpresa, polo que critican ao goberno local por non terlle dado máis publicidade. Estamos todos moi despistados, porque claro, algunha vez pues, non veñen porque teñen outra feira. Pero claro, ti ves en busca de algo, onde está esta xente? Non está. Xa escoitan, algúns dos clientes habituais do mercado ambulante de Vilagarcía recoñecían estar hoxe un pouco perdidos co regreso da actividade á Praza do Castro. Hoxe é o primeiro día nesta histórica localización logo de ter que abandonar a rúa Arcebispo Lago. Os vendedores recoñecen que preferían manterse onde estaban. Nosotros teníamos outro sitio, nos cambiaron por aquí, aunque antes antiguamente se ponía por aquí, pero bueno, estábamos acostumbrados a nuestros sitios, ya estamos adaptados. Pero bueno, ya estuvimos hablando, tuvimos un par de reuniones con la concejala y con la gente así, y no se pudo hacer de otra manera, y nos tenemos que quedar aquí. Non tiñamos ganas de vir para aquí, pero bueno, foi a solución que nos deu o Concello. Antiguamente aquí era boa feira, era unha boa zona de feira, e a ver que pasa. Evidentemente, nadie quere moverse da súa casa. Cando estás cómodo nun sitio non te queres mover. Porque explican os ambulantes, agora a súa clientela xa estaba feita a velos por Arcebispo Lago. Algúns aseguran estar indignados co Concello. Somos comerciantes autónomos, igual que una tienda o una cafetería o lo que sea, y juegan con nosotros y no deben de jugar con nosotros. Deben de tener también, tener un poquito de coherencia con nosotros. Porque no tenemos que pagar los autónomos igual que ellos, tenemos que poner una furgoneta, tenemos que poner gasolina, tenemos que poner empleado y es mucho dinero. Piden ao Concello máis publicidade para que a xente saiba que volveron ao Castro. O que si lle estamos pedindo ao Concello que colabore e que poña cartelería e que faga publicidade, que evidentemente aquí hai 20 familias que teñen hipotecas, teñen créditos e son 2 veces na semana. Porque hoxe moitos clientes recoñecían que non contaban con atopar o mercado nesta praza, aínda que velo de novo aquí tampouco lles disgusta. Lo hubo toda la vida, aquí siempre estuvo el mercado. Lo que no era muy normal es que lo cambiaran para el otro lado donde lo cambiaron. Eso yo espero que siga aquí por mucho tiempo. Ay, genial, genial, a verdad que sí, genial. Sí. Muy ben, como haxa cartiños, pero ten que haber cuartiño, sino nada. Pero empatizan cos vendedores con tanto ir e vir. Eu creo que andan con eles xogando un pouquiño de aquí para ali. Agora mesmo non sabía onde estaba este señor. Fun por ali con idea de comprar un bolso, non o vin. Digo, pois non vendría. E paso por aquí de casualidade e o vexo aquí. O sea, non me parece moi ben, non me parece xusto o que están facendo con eles, non me parece xusto. Porque esta xente está ganando os seus cartos, está pagando os seus impuestos como todo o mundo, paga os seus metros, e non me parece ben que estean daqui para con eles. Os vendedores agardan que a afluencia de público e as vendas vayan mellor este sábado, cando a Praza do Castro volverá a coller de novo a súa actividade, polo de agora de forma indefinida. En máis asuntos, a subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, presidiu esta mañá a Xunta de Seguridade na que se ultimou o dispositivo encargado de velar pola seguridade da 39ª edición do Rally Berberecho de Noia, que terá lugar esta vindeira fin de semana. Na xuntanza na que participaron responsables da organización, así como representantes das forzas e corpos de seguridade do Estado e policías locais, así como membros de Protección Civil daqueles concellos polos que vai discorrer a proba, fíxose un chamamento á necesidade de cumprir as normas e a respectar a sinalización e as indicacións do persoal para que a xente poida desfrutar deste espectáculo coas máximas garantías posibles. O Rally do Berberecho é un dos de maior afluencia de público dos que integran o Campeonato Galego da Especialidade, no que participan este ano un total de 155 pilotos. Ademais de Noia, a proba percorrerá tamén os municipios de Lousame, Brión, Rois, Rianxo e Dodro. A Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros e Noia ven de presentar a súa primeira guía do Camiño da Ría de Muros e Noia. A publicación foi elaborada polo historiador e gran coñecedor dos Camiños de Santiago, Antón Pombo. Dende a entidade destacan que a guía contén referencias moi útiles e se converterá nunha ferramenta imprescindible para os que percorren esta ruta.
A Oficina de Acollido Peregrino de Santiago acolleu o acto de presentación da nova guía titulada El Camino de Santiago de la Ría de Muros Noia, realizada pola Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros Noia. O seu autor é Antón Pombo, historiador e xornalista, ademais dun dos maiores expertos nos camiños de Santiago, a quen a entidade encargou a tarefa de elaborar esta nova publicación. O presidente da Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros Noia, Santiago Freire, destacou a importancia da guía, na que hai referencias moi útiles e que, segundo el, se vai a converter nunha guía imprescindible para os peregrinos que fagan este trazado. Felicitalo por o traballo realizado, aquí hai unhas referencias que van a ser moi útiles para todos os que decidan utilizar esta guía, vais a convertir nunha ferramenta imprescindible. O autor fixo referencia á propia ruta, a que lle augurou moito éxito, cualificándoa de camiño amable, curto e de gran beleza paisaxística. Si este camiño ten dentro de 3 anos ou 4 anos un albergue en cada etapa, este camiño estou convencido de que vai ter tanto éxito como o camiño inglés, porque ten unha estructura moi parecida ao camiño inglés, hoxe en día está de moda, sabedes? Antes, primeiro o camiño que facía un peregrino era o camiño francés, o máis coñecido, máis histórico, mellor documentado, máis servizos, etc. Pero hoxe en día iso está cambiando, xa baixou do 50% a porcentaxe de peregrinos que fan o camiño francés, e hai digamos, camiños gacela, como se di no mundo económico, que están correndo moito, que están crecendo moito, entre os camiños portugués da costa, entre os camiños portugués central, e tamén camiño primitivo e camiño inglés. Os camiños do mar son camiños gañadores, porque moita xente quere ver o mar no camiño, sobre todo moita xente que vive en países nos que non hai mar. A guía editada pola Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros Noia, que contou tamén co financiamento do GALP Costa Sostible, estará próximamente dispoñible para todas aquelas persoas que o desexen de forma gratuita a través da web www.caminorriamurosnoia.gal. Imos agora a coñecer o proxecto artístico de Baldot, un esboceador colombiano que hai tempo decidiu cambiar as súas luvas para pelexar por pincéis. O artista ten exposto xa en medio mundo e por primeira vez visita Galicia cunha mostra que se pode visitar no espazo cultural do Centro Comercial Arousa. A exposición está protagonizada por dúcias de polos de cores vivas e trazados rápidos. Vais inaugurar este mércores. Baldot recíbenos na sala de exposicións do Centro Comercial Arousa en pleno proceso creativo. Non dubidou en coller un lenzo en branco para amosarnos como desenvolve o seu traballo. A súa é unha desas vidas que dá moitas voltas. De boxeador a pintor hai un longo treito que el non dubidou en percorrer. Natural de Colombia, visita por primeira vez Galicia con esta mostra. La colección que he traído acá a esta bella ciudad es una colección llamada Pollos y rostros orgánicos, una obra que he venido haciendo en los últimos años como artista. Un proxecto que nace unha pandemia grazas ás súas fillas. Tuve unos pollos para comer y cuando lo estaba ya preparando para sacrificarlos, mis hijas sin darme cuenta se habían hecho amigos de los pollos y bueno, y no pude sacrificarlos porque tuve problemas con las hijas. Tengo 3 maravillosas hijas que en ese entonces eran unas adolescentes. Explícanos que ningunha obra é igual a anterior, ainda que comparten a viveza das cores e o trazo rápido. Es una obra, como te dije, espontánea. Es una obra, así como fui boxeador, como los boxeadores. Tienen buena pegada y es una obra que plasmo con acrílicos sobre tela. Y es una forma un poco, se puede llamar dripping o se puede llamar pintura arrojada por un tetero y con espátula para hacer la figura geométrica o la figura redonda o la figura cubista que hago sobre el lienzo. Con esta iniciativa o Centro Comercial Arousa reafirma a súa aposta por traer cultura ás súas instalacións. La verdad que en la sala esta estamos muy contentos porque cerramos el círculo del centro comercial, que vienes al ocio, a las compras y tal, y te encuentras algo pues totalmente inesperado. Estás comiendo, vas al baño o al ascensor y ves la sala y es como una pecera con la cristalera, entonces la gente entra y los artistas están muy contentos porque también están
vendiendo y muy bien, la verdad que todos encantados. A exposición vais inaugurar este mércores no espazo cultural do Centro Comercial Arousa. E o Pazo de Goiáns de Boiro acolle este sábado o 15º Festival de Bandas de Música. Contará con máis dun cento de músicos en escena, tanto da Escola de Música de Boiro como da banda de música convidada que procede este ano da localidade toledana de Lleles. Máis dun cento de músicos subiránse ao escenario este sábado no Pazo de Goiáns no marco do Festival de Bandas de Música. Ademais, os veteranos participarán uns 30 alumnos da Escola de Música. Temos un grupo así de WhatsApp donde creo que hai uns 70 ou 80 membros de exalumnos da banda de música, dos cales, bueno, pois sobre uns 30, 40 máis ou menos se animaron a participar agora nesta xuntanza e donde vamos a xuntar a todos os nenos pequenos que temos na Escola de Música. Metemos tamén formato orquesta con violín e violonchelo, temos sobre uns 30 nenos que van a tocar con eles tamén e a idea pois é un pouco pois eso, intentar xuntalos pois periódicamente, pois un par de veces ao ano e a ver se conseguimos animar a todos estes veteranos a que se queden pois a participar con nós tamén nestas cousiñas. Como convidada asistirá a banda municipal da localidade toledana de Lleles, fundada polo boirense Gustavo Romero. Vamos a traer como invitada a banda municipal de Lleles, de Toledo, que ten unha peculiaridade, algo que para nós ten certa emotividade, porque foi creada por un ex-membro da banda municipal de Boiro, por un membro destes veteranos que formábamos parte desa banda, como é Gustavo Romero, do meu primo, que cando estuvo na súa etapa de profesor por Toledo, pois tuvo a ben empezar a iniciar ese xermen da música ali nese pequeno concello de Lleles e bueno, pois agora pois temos moita ledicia de poder contar con eles, unha banda que xa foi creada pois alá polo 2004 e que agora pois dá gusto ver o número de participantes que ten e toda a traxectoria que foi cosechando con concertos incluso a nivel internacional. O encontro, que acada xa a súa 15ª edición, ten por obxectivo xuntar antigos membros da banda de Boiro que levabasen apenas actividade dende o ano 2020. Que nos fai moita ilusión retomalo porque a verdad que a banda de música de Boiro estaba aí un pouco parada e porque, bueno, as persoas medran, teñen a súa vida e era moi difícil que isto continuara, pero vemos que hai unha posibilidade. Hai 2 anos hubo un homenaxe a un dos mestres da escola, o creador da Escola de Música de Boiro, e dende aí pois, os membros surdiu ese pequeno ansia de, polo menos, 1 ou 2 veces ao ano, intentar recuperar o que foi a banda de música. Todo listo en Pontevedra para unha nova edición de Jazz no Principal. Desta volta, o Seminario Permanente de Jazz da cidade programa 2 concertos para os días 5 e 12 de abril. Visitarán a cidade dous importantes músicos, Jaco Pastorius na primeira xornada e Pablo Miranda na segunda. Os concertos serán ás 9 da noite, cun prezo de 3 euros a entrada que xa se pode adquirir en ataquilla.com. Como é habitual neste ciclo, os dous músicos impartirán tamén cada seu obradoiro durante a mañá do día do concerto. Celebraránse no Pazo da Cultura e supoñen unha gran oportunidade pro alumnado do seminario. Para Pontevedra, nomeadamente, contar con institucións culturais é imprescindível para que a vida da cidade funcione. Cando ademais esas institucións culturais pois teñen vida propia, funcionan, pois é maravilloso. E se ademais se implican na vida da cidade, como fai o Seminario Permanente de Jazz, sendo unha institución que está ao máis alto nivel. Jazz no Principal xa é un ciclo afianzado aquí en Pontevedra, un ciclo con unha personalidade propia que trae a grandes artistas do momento a nivel estatal, a tocar e participar en obradoiros, sobre todo pois, nos concertos para os músicos, para os alumnos, para os novos músicos galegos, pois é unha experiencia única, porque se monta un repertorio ese fin de semana para facer un concerto profesional. E o deporte volverá a amosar a súa cara máis solidaria en Pontevedra. O vindeiro 6 de abril, o campo Manolo Barreiro da cidade acolle o Torneo del Año. A cita cumpre xa a súa terceira edición cun importante obxectivo: recadar fondos para a Asociación Española contra o Cancro.
Hoxe presentamos pois un evento, eu creo que feito con moita ilusión, pero tamén con moita conciencia do importante que nestes tempos organizar eventos deportivos que contribúan a visibilizar obxectivos sociais importantísimos e que deixen pouso na nosa cidade. Ao final nós somos persoas moi xóvenes, nós, xa digo, coñecemos casos das nosas familias, nosos amigos que han padecido ou padecen a esta enfermidade como é o cancro. A verdad que colaborar e poder recadar a maior cantidad de fondos posibles é toda unha honra. O evento reunirá nesta xornada a 16 equipos formados por rapaces e rapazas de entre 16 e 23 anos chegados de diferentes puntos de dentro e fora da provincia de Pontevedra. Os encontros comezarán ás 10 da mañá e a entrega de premios está prevista para as 9 da noite. Ademais, ao redor das 6 da tarde celebrarase unha competición de penaltis protagonizada por diferentes influencers e creadores de contido convidados pola organización para apoiar o evento. A entrada será de balde. Dentro do recinto, o público atopará unha mesa da Asociación Española contra o Cancro na que poderá facer os seus donativos ou mercar diferentes obxetos de merchandising para colaborar coa entidade. Tamén se destinarán á asociación os cartos procedentes das inscripcións dos xogadores, coas que xa se acadaron os 450 euros. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais de contado quedan co programa Falemos. Graciñas como sempre por estaren aí.